Nós viñamos para o campo dali do Atín e para xogar eu xa non iba xantar. Se dábamos con pelota xa non nos acordaba nin xantar. Cando fixeron este campo eu non estaba aquí. O suegro desfíxose e volvín para aquí, e cando volvín para aquí xa estaba este campo feito. E xoguei neste campo outra temporada ou dúas, e aquí me retirei. Acórdaseme esta anécdota que eu cando viña xogar aquí, e viña xogar os suegros tamén estaba, e eu tiña un cuñado que xogaba delantero centro, eu xogaba central, era o pique que había. Pero eu despois ainda estuve aquí de entrenador cos infantiles. Xogamos o último partido en Peixaco, tiñamos que ganar e ganamos, fomos campeóns de infantiles. Cando íbamos xogar a un Plureia e nos daban nos latas de sardiñas, aquela, creo que había, non había outra cousa daquela. A afición era o máis non poder. Estaba aquí a xente daquela desbocabas, era o que había. E tamén cando che salían mal as cousas tamén che borraban. Non vais a pensar que... Nós daquela morríamos polo fútbol. Nós polo fútbol fatizaba o que facíamos aquí os rapaces. Daquela para facer o campo, aquele do Atín que che dixo, fixéronse 2 campos antes, pois fixéronos todos a xente iba a traballar, un puñía o trator, outro puñía a fixéronse os 2 campos, e o que se fixo aquí pois foi igual. Esa xente que traballaba, daban a alma polo campanal, xente que daba a alma polo campanal, facía todo o tempo que tiña, era o campanal e non había outra cousa, era onde se gastaban as energías. O meu ídolo do campanal, para min o Mesejo. Era o irmán de Pesudo, para min tamén. Pero a alma do campanal, de quen empezou a quen todo, o pai de Paco, cubano. Sinto moito por ele.